Funcións índice e coincidir. A utilización destas dúas funcións conxuntamente podenos ser como un sustituto moi válido para a función buscar up. É imprescindible no caso de que o valor buscado non estea na primeira columna do rango. Ben, a función índice o que nos fai é devolver de un rango dado o valor que ocupe unha determinada posición. Unha posición que ven dado por o indicador de fila e de columna. Por exemplo, neste rango o dato que ocupa a fila 2, columna 3 é 70. Deste rango a segunda fila, terceira columna é o 70. Vexámoslo aquí, introduciremos aquí a fórmula. Igual a índice, abrimos paréntese, seleccionamos o rango onde queremos buscar o dato, seleccionamos o rango e introducimos número de fila, punto e coma, número de columna. Número de fila 2, segunda fila deste rango, terceira columna deste rango. Bien, e obtemos os 70. Así funciona a función índice. A función coincidir o que nos vai a devolver é de un rango dado, vai a buscarnos un valor e nos vai a devolver a posición que ocupa nese rango. Por exemplo, si seleccionamos este rango e lle decimos que nos busque o disco duro de 1 tera, nos devolverá como dato que ocupa a segunda posición. Bien, vexámoslo aquí. Igual a coincidir. O valor buscado é disco duro de 1 tera. En que rango? Neste rango. Temos que recordar aquí que o rango ten que ser de unha única columna ou unha única fila. E o último valor da función vamos a poñer sempre 0. Pechamos o paréntese e nos dá erro na fórmula. Ben, porque non lle puxen as comiñas a disco duro. Bien, disco duro de 1 tera. E nos está devolvendo 2. Estamos dicindo que nos busque a coincidencia de disco duro 1 tera neste rango e que me diga en que posición está dese rango. En posición 2. Agora vamos a utilizar estas dúas funcións xuntas para realizar unha búsqueda. Por exemplo, se introduzo un código, aquí por exemplo o M02, e quero obter a descripción, eu sei que este código ocupa nesta fila 1, 2, 3, a posición 4, ocupa a posición 4, e quero obter desta outra esa mesma posición, a posición 4, memoria USB. Pois ben, índice, e vamos a meter agora a fórmula, índice de este rango punto e coma, quero que me devolva 1, 2, 3, 4, a posición 4. Non fai falta que poña indicativo aquí de columna, posto que só seleccionei unha columna. Se tivese seleccionado 2 columnas, teria que indicarlle a que columna me estou referindo. Neste caso teño nada máis que seleccionado unha columna, podería poñer como indicador de columna a continuación 1 ou deixalo en blanco. Ben, pecho o paréntese da función e me está devolvendo efectivamente a memoria USB
de 4 GB que corresponde a este M2, pero neste caso se agora modifico o código vou ter que modificar tamén a función índice. Por exemplo, se agora poño M01 non me está cambiando aquí nada, posto que aquí teño establecido como un valor fixo que me devolva sempre o que está na cuarta posición, e agora M01 é o terceiro. Ben, aquí é onde entra a función coincidir. A función coincidir me vai a devolver a posición que ocupa este código neste rango, e esa mesma posición é a que ocupa neste rango a descripción correspondente a ese código. M01 ocupa a posición terceira, 1, 2, 3 deste rango, e quero que me devolvan a posición terceira deste outro. Entón, o que teño que facer é sustituir o indicativo de fila pola función coincidir. Coincidir que isto que teño aquí, este código, punto e coma, neste rango, punto e coma 0. Ben, pecho a función coincidir. Esta función coincidir me está devolvendo a posición que M01 ocupa neste rango. Me está devolvendo un 3. E esa é a posición que preciso para que a función índice de este rango me devolva o que ocupa esa posición 3. Se dou a intro, me está devolvendo memoria USB de 2 GB, que é o que corresponde ao código M01. Se poño D01, me devolve disco duro de 500 GB. Que está facendo a función? A función índice me devolve de B2 a B6 aquel dato que ocupa a posición que me está devolvendo esta función, a función coincidir. E a función coincidir me está devolvendo o valor, a posición que ocupa o valor que teño na celda C10, o valor que ocupa o que teño na celda C10 neste rango, A2 a 6. D01 neste rango ocupa a primeira posición, polo tanto coincidir me está devolvendo un 1, que é a posición que ocupa a descripción disco duro no rango B2 B6.